pedir a Lores que retiren os orzamentos que son objetivamente moi malos, que están asociados a un proxecto político que non é o mayoritario en Pontevedra e que por algo será que é o único das 7 cidades galegas que vai recurrir a un procedimento dunha moción de confianza porque non conta co respaldo da maioría dos pontevedreses, e iso técnicamente e objetivamente moi malo para os pontevedreses. O que temos que facer é ver se hai e se dan as condicións para falar, para buscar unha alternativa conxunta a unha situación que dende logo é de inestabilidade nesta cidade de Pontevedra e que non é o millor para os pontevedreses. Desexamos que o alcalde, en vez de recibir carbón dos reis, reciba uns orzamentos que sexan bons para a cidade. Os 5 concelleiros do Partido Socialista somos persoas cunha dignidade persoal e democrática que está por encima de órdenes que poidan vir de arriba. Xa vos digo, non hai órdenes de arriba, somos independentes e creemos que estamos facendo o que nos corresponde, que é traballar pola xente que nos votou. Si para algo nos votaron os pontevedreses, 7.500 casi, foi para mellorar o goberno municipal e para non facer alcalde a Rafa Domínguez. E iso non o imos facer.